Ola amigos, este é o segundo vídeo para facer autohipnose. No primeiro vídeo fixemos un exercicio para identificar o noso sistema de representación sensorial, que podía ser visual, mediante imaxes, podería ser polos sons, que é o auditivo, ou polos sentimentos, que é o kinestésico, non? Hai persoas que o fan esa información a reteñen dunha maneira e outras pois, de outra maneira. Neste bloque imos a traballar o ancla. O ancla, según o PNL, refírese a calquer estímulo exterior ou interno que vai provocar un sentimento. Unha forma de establecer un ancla é recordar un estado determinado a través dunha señal que se asocia ao mesmo estado. Por exemplo, o timbre que sona, por exemplo, o saír do colexio, xa asociamos a saída, ninguén ten que estar dicindo esta é a hora de sair, xa só co timbre, xa no cerebro recoñece esa señal. Intentar ter un estado de relaxación, podemos evocar no noso cerebro unha imaxe, por exemplo, dunha playa deserta, ou podemos, que iso sería en modo visual, ou podemos facelo en modo kinestésico, polo sentimento que nos produce a playa. Tamén podemos facelo de modo auditivo, evocando o que é o sonido das olas. Aí vemos a diferencia, non? De que maneira nos é moito máis útil según o noso sistema de representación sensorial. O exercicio que imos a facer é un ancla para evocar a sensación de calidez en mans pesadas. Para iso necesitamos un recipiente con auga quente que non queime, no que imos a introducir as mans durante un tempo, e temos que estar moi concentrados na sensación de calidez. Paso número 1. Según o noso sistema de representación sensorial, que xa falamos noutro exercicio, imos a coller un tipo de señal. Se tires unha persona, por exemplo, visual, recordarás unha imaxe das túas mans metidas no recipiente de auga quente. Se eres unha persona auditiva, o que farás é decir: estou metendo as mans en auga quente e as noto pesadas. Se eres unha persoa kinestésica, vas a evocar a sensación que tiñas cas mans metidas na auga quente. Entón, en posición moi relaxada, mantén as mans o maior tempo posible dentro do recipiente, intentando concentrarte nas sensacións que estás recibindo nese momento. Despois apartas as mans e imos a facer a terceira parte. Na terceira parte imos a volver a recordar o que sentimos cando estábamos metendo as mans dentro do recipiente. Todo o que nos evocaba ese momento. Traer ese momento ao presente. Entón, no 4 apartado, o que imos facer xa é a ancla. Para iso, por exemplo, se eres unha persona visual, vas a recordar a imaxe das mans meténdose dentro do recipiente de auga quente e intentando sentir esa sensación de calidez de mans pesadas, como se estiveras metendo realmente dentro do recipiente. Vas a facelo as veces que faga falta hasta que ti provoques esa mesma sensación. Por último, como generalización, o que tes que intentar é facer este exercicio en varios sitios diferentes da casa, para que quede todo moi anclado. Podes facelo tamén en varias posturas diferentes, incluso con xente alrededor de alguma maneira que non se den conta, para que ti, cando ti penses mans quentes e pesadas, teñas esa sensación das mans ali metidas. Bueno, amigos, pois nada máis, sempre que fagas estos exercicios que te recomendo, procura estar en un ambiente libre de ruidos, un momento que teñas bastante amplo para facelos, que non teñas que salir a facer algo de forma apresurada, nin teñas que estar pendente de algo, tens que estar moi concentrado. Aparte que este estado de pesadez e máis quentes vai evocar moito a túa relaxación. Isto é moi importante para o terceiro exercicio que imos facer no próximo vídeo.